Ola, amigos e amigas. Damos vos a benvida a Contos Revoltos. Un programa de entretemento para os amantes dos contos. Somos o alumnado de primeiro de ESO dos Cepillas Revoltas e estamos aquí para botar uns contos. Hoxe seguimos coa temática do capítulo anterior e imos contarvos outra historia de Nadal. No capítulo de hoxe viaxaremos ata Laponia, a casa de Papá Noel. Ata Laponia? Sí, pero sen movernos daqui. A literatura tamén serve para viaxar. Ah, vale, pensei que tiña que facer a maleta. Non, o que tes é que escoitar atentamente. Estás preparado? Estou. Pois veña, dentro conto! Era noite de Nadal e todos os nenos e as nenas do mundo dormían soñando co que atoparían a mañá seguinte baixo a árbore. O que ninguén podía imaginar era que Papá Noel non estaba facendo o seu traballo. Llevaba moitos días empaquetando agasallos, estaba moi cansado e xusto esa noite quedou dormido profundamente. Vaya desfeita, se Papá Noel non saía, podería haber unha gran crise mundial. O reno Rudolf notou que se facía tarde e mandou unha mensaxe de emerxencia a todos os repartidores de agasallos. Chamando a todas as unidades. Aquí Rudolf desde Laponia. Temos un serio problema. Papá Noel non saiu. O Nadal está en perigo. Repito, o Nadal está en perigo. Corta e cambio. A mensaxe chegou a Italia e a bruxa Befana agarrou a súa vasoira supersónica para chegar canto antes a Laponia. Vasoira toda pastilla, imos alá! En Oriente tamén recibiron a mensaxe e os tres reis magos colleron os seus camelos e saíron rapidamente. Tiñan unha longa viaxe por diante. Gaspar, Baltasar, imos alá, non hai tempo que perder. Vale, pero déixame darlle de comer ao camelo que está morto de fame. Eu pensei que non saíamos ata o 6 de xaneiro. Temos que botar unha man. Veña, imos. Tamén en Suecia recibiron unha mensaxe de socorro e o vello trasnotonte saiu correndo da súa camiña e foi buscar a súa cabra Yule. Yule, veña, ponte en marcha. Imos a Laponia. Finalmente, o Ded Moroz de Rusia tamén recibiu a mensaxe e decidiu ir a axudar, pero como veredes, estaba un pouco picado co Papá Noel. A saber o que fixo o vello de Papá Noel, xa son as 3 da mañá e aínda non saiu. Pois non lle vai dar tempo a repartir por todo o mundo. En fin, eu xa fixen o reparto por Rusia, así que terei que ir a axudar. E así chegaron a Befana os reis magos, o Tomte e Ded Moroz á porta de Papá Noel. Rudolf explicoulle o que ocorría. Grazas a todos por vir. Temos un grave problema. Que ocorreu, Rudolf? Papá Noel... Que lle ocorreu a Papá Noel? Papá Noel quedou dormido. Pero como que quedou dormido? Que irresponsable. Pobriño, levaba toda a semana traballando e estaba fatigado. Pois debería buscar un axudante. Eu teño a miña neta traballando comigo. Nós tamén lle axudamos no taller, pero agora non hai reno que consiga espertalo. Que dormichón. Podemos velo? Todos os personaxes camiñaron detrás de Rudolf ata o cuarto de Papá Noel. Dormía plácidamente coa súa barrigola chea de galletas. E roncaba como un tractor. Non imaginaba a crise mundial que estaban causando os seus ronquidos.
Creo que podemos despertar a Papá Noel coa maxia dos Reis Magos. Non, home, non malgastedes a vosa maxia con isto. Eu penso que podemos berrar todos esperta Papá Noel, e se non, te doulle coa vasoira. Boa idea. Conta ata 3 e berramos. 1, 2, 3. Esperta Papá Noel! Que pasou? Canto barullo. Esperta Papá Noel! 5 minutos máis, mamá. Pero que 5 minutos nin que mamá, levas 4 horas de retraso, levántate dunha vez. Papá Noel abriu os olliños, mirou a hora e decatouse de que era moi tarde para repartir os agasallos por todo o mundo. Ai, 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 a que liei. Pois sí, Papá Noel, fixeche a boa. E ti que fas aquí? E vos todos? Avisei no seu para que viñesen botar unha man. Oh, moitas grazas, amigos. A ver, vístete e organizamos o traballo. Iso, veña, rápido que se vai facer de día. Papá Noel vestiu o seu traxe e mentre se vestía pensou o seu plan. Coa axuda de todos podían chegar a tempo. A ver, escoitádeme. Teño un gran plan. A ver, contanos logo. Se todos me axudades, creo que estamos a tempo de repartir os agasallos por todo o mundo e salvar o Nadal. Pois claro que te axudamos. Para iso viñemos, non? Eu irei a repartir os agasallos por Asia. Os 3 Reis Magos irán por África. Befana encargarase de Europa. Tomte irá por Oceanía. E Dez Moroz fará o reparto por América. Correcto, a nos parecenos ben. Pois eu tamén vou contento para Oceanía. Seguro que a miña cabra Yule lle encanta coñecer os canguros. A min Europa tamén me parece ben. Non me afasto moito de Italia e non gasto tanta gasolina na vasoira. Todos os gastos corren pola miña conta. Despois, pasádesme as facturas. Vale, veña, imos alá. Que pasa, Dez Moroz? A ver, pensa un pouco. Non ves algo raro no teu plan? Que pasa? Olvidei algún lugar. A Rusia non teño que ir, porque xa fuches ti. Sí, claro, o responsable non queda dormido. Que sí, Dez Moroz. Despois, cando volvamos, botasme a bronca. En serio, eu creo que o teu plan ten algunha fisura. Cal? Pareceche que é boa idea que un roso como a min reparta os agasallos por Estados Unidos. Non o pensara. E que pode pasar? Pois pode pasar un conflito internacional. Ti crees? Estou seguro. Pero estamos no Nadal. Non debería haber conflictos. Xa, claro que non. Non debería haber nunca conflitos. Pero explícalle ti a Donald Trump e compañía. Dez Moroz ten razón. Será mellor que Papá Noel vaya por América e Dez Moroz vaya por Asia, e así todos contentos. Sí, pero temos que marchar xa. Faise de día. En nada, van a empezar a levantarse os nenos e van ser unha desfeita. Veña, imos, marchamos xa. Despois falamos. Moitas grazas por axudarme. Debovos unha. Befana, Tomte, os 3 Reis Magos, Dez Moroz e Papá Noel iniciaron a súa viaxe repartindo agasallos por todo o mundo. Foi un traballo duro e traballaron contra o reloxo, pero finalmente conseguiron o seu obxectivo antes de que saíse o sol. A media tarde falaron por videoconferencia. Moitas grazas, amigos, de verdade. Conseguimos salvar o Nadal. De nada, meu. Agora tes que vir ti a axudarmos 6 de xaneiro a repartir os regalos en Italia. E a nós tamén. Sí, claro. O 6 de xaneiro estarei por España e Italia. Contade comigo e con Rudolf. Perdoa, fala por ti. Eu para os 6 teño as vacacións pedidas. E ademais, invitareivos a unha cea. Marisco para todos. Es un trapaeiro, Papá Noel, nunca cambiarás. Sempre falo mellor, don perfecto. Veña, non pelexedes, que estamos no Nadal. Sí, eu para non pelexar xa me despido. Ata outra, xentiña. Ata outra, Dez Moroz. Eu tamén marcho, que tiño que marchar.
Nós tamén saímos. Pois ata outra, despedímonos todos. Chao, chao, graciñas a todos. Papá Noel foi para a cama cun sorriso. Estiveran moi ao límite, pero ao final fora un Nadal moi divertido. Vaya, estivemos a punto de quedar sen agasallos. Que dormichón está Papá Noel. Vai ter que pedirlle un despertador aos reis. Aquí rematamos o episodio de hoxe, que tamén é o último deste ano. Pero antes de marchar, queremos desexarvos un feliz Nadal. É un ano novo, cheo de alegría, maxia e contos. Iso é, que nunca falten os contos na nosa vida. Felices festas, contistas! A ti se la bella ten un matiné, todo me da sabe de qué colores. A ti se la